A Cámara de Comercio de Santiago reuniuse en Actensa. A firma Pobrense abriu as súas portas nunha xuntanza na que se fondou no papel da entidade na economía da zona. Unha das empresas referente en Galicia na importación e exportación a nivel mundial de peixe conxelado e de procesados de túnidos, a Pobrense Actensa, acolle unha tarde de onte o pleno da Cámara de Comercio de Santiago. A entidade aposta pola deslocalización das sesións plenarias para abrir a Cámara ao tecido produtivo de toda a demarcación, polo que nesta ocasión coñeceuse máis de preto Actensa e o seu proxecto, ademais das súas necesidades. Este pleno da Cámara de Comercio de Santiago contou coa presenza da súa presidenta, María Pais, e tamén asistiu o conselleiro de Emprego, Comercio e Migración, José González. O titular do Departamento de Emprego destacou a importante función que xoga a entidade representando os intereses dos diferentes sectores. Hoxe para min é unha honra poder estar aquí coa Cámara de Comercio e trasladarlle tamén pois os que forman parte desta organización a importancia que lle damos dende a Xunta de Galicia o papel que desempeñan as cámaras de comercio no seu conxunto. Eu xa tuve ocasión de compartir tempo e escoitar a algunha das cámaras e queremos completar o conxunto das cámaras de comercio de Galicia trasladándolle, como digo, pois que dentro do apoio que facemos dentro da Xunta de Galicia aos diferentes ámbitos das súas competencias, entendemos que un interlocutor moi importante son as cámaras de comercio pola súa traxectoria. E ao mesmo tempo afirmou polo apoio que dan dende sempre á formación ou a favorecer o emprendemento. E todas as cuestións nas que traballa esta Consellería. Polo tanto, as cámaras de comercio son axentes, colaboradores moi importantes para esta Consellería e hoxe queríamos estar aquí para transmitirlo, neste caso, a Cámara de Comercio de Santiago, como estamos facendo co resto das cámaras de Galicia. González tamén destacou a traxectoria empresarial da firma que onte acolleu o pleno da Cámara de Comercio de Santiago, Actensa. Aparte de ser unha empresa extraordinaria no sector no que se desenvolve, pois evidentemente é a propia Cámara que cando decide onde traernos, nos quixeron invitar aquí as instalacións de Actensa, que como estou comentando, pois é dentro do sector no que se move, pois unha das empresas máis importantes que temos en Galicia. O director xeral e vicepresidente da Actensa, José Luis Escurís, afondou na reestruturación que se está a desenvolver na firma con sede na Pobra. Estamos nun proceso de reestruturación que xa foi aprobado a nivel notarial, fixemos xa un convenio onde foi aprobado pola 90% dos nosos proveedores e ahora estamos pendientes de que o valide o xulgado mercantil da Coruña. Estamos con boas expectativas, estamos contentos e queremos incluso aumentar o emprego. A presidenta da Cámara, María Pais, destacou o compromiso da Cámara co fortalecemento do tecido empresarial, a promoción do crecemento empresarial e o emprego da demarcación cameral e a súa disposición para traballar en estreita colaboración coa Xunta para facer permeable ás empresas as diferentes políticas públicas, así como para facer chegar ás distintas administracións as inquietudes empresariais.